Mikel Aristegui. Pero para empezar presentámosvos Canxar, unha nova publicación digital impulsada pola Sociedade Antropolóxica Galega. Esta revista de antropoloxía visual inclúe no seu primeiro número 11 reportaxes de contido etnográfico cunha ollada centrada no máis próximo, pero tamén en realidades culturais de todo o mundo. Mirade. A idea era cubrir un valeiro que existe respecto do que é a divulgación e o coñecemento da antropoloxía visual, da fotografía como texto etnográfico e tamén do papel ou do traballo, por unha banda, de fotógrafos que se dedican á etnografía e por outra de antropólogos e antropólogas que utilizan a fotografía como unha ferramenta de coñecemento e de divulgación do seu traballo de investigación. A revista está aberta a calquer ámbito da antropoloxía, é dicir, non é unha revista de fotografía, non nos interesan as paisaxes, non nos interésanos as historias, non? Para as historias transmitidas de forma visual, polo tanto, o peso fundamental é a fotografía e o texto é un complemento. Neste primeiro número componse dun artigo a modo de introducción, despois temos 11 reportaxes fotográficas, por último temos dúas seccións con arquivos fotográficos que nos doaron do Museo Etnolóxico de Ribadavia e do Museo Casa do Patrón de Lalín. Sobre a nosa realidade galega temos dúas reportaxes, unha sobre a recuperación do entroido no Courel, que foi feito por Fernando Yáñez, que é un fotógrafo da Coruña, e despois sobre a veneración das augas, foi realizado por Roberto de la Torre, que é un fotógrafo de Vigo, pasounos un traballo sobre a veneración das augas, o rito ancestral que sigue pois, hoxe nos nosos días, non? Como é a santificación das fontes, os ritos de purificación que hai nos santuarios. Se tocan temas sociais candentes, pois, por exemplo, a crisis dos refuxiados da guerra en Siria, temas de máis actuais, pois, por exemplo, a creación das identidades, caso da creación das novas identidades urbanas en Kenia, ou aspectos que teñen que ver, pois, co mundo das comunidades indíxenas, pois, como reportaxes sobre a Amazonía ou sobre os evencos de Yakutia en Siberia.